O Goberno Municipal da Pobra manterá aberta a piscina mentre prepara a nova saída a concurso deste complexo. A empresa que colla a concesión cobrará un cano para cubrir as perdas que a falta de usuarios e os elevados gastos poidan ocasionar. O Goberno Municipal da Pobra vai manter aberta a piscina municipal despois do 31 de maio, data na que remata a prórroga da xestión que leva a Viacua. Así o afirmaron oso o alcalde Soselois Piñeiro e a concelleira Genoveva Ermo, enviando unha mensaxe de tranquilidade aos usuarios e usuarias deste complexo. En, eh, tratamos de buscar solucións por todos os medios para a continuidade da actividade na piscina eh que como todos sabemos, pois eh estaba pois a, a piques de, de rematar a finais de maio, pois eh se comentara que que finalizaba pois o servizo que prestaba pois unha empresa concreta, non? Entón queremos tranquilizar a todos os usuarios e posibles futuros usuarios porque porque a piscina vai a continuar aberta dando servizo como ata o momento e, e bueno, pois eh, esperamos que cada vez teña máis afluencia de xente para que podamos manter por moito tempo un servicio tan importante para a nosa comunidade. Viacua, a empresa que leva a instalación, se dará conta no mes de maio do pasado ano da súa intención de deixar a xestión deste espazo. Pediuse unha prórroga que remata o próximo mes. Dende entón o Concello barallou as posibles solucións, entre as que se atopaba a recuperación da xestión da instalación, mas esta opción foi desbotada por non contar con persoal suficiente no Concello para xestionar a tramitación necesaria. Agora sacarase novamente a concurso esta instalación. Estudiamos a posibilidad da municipalización da, do servicio a piscina e o des, a desbotamos eh, por dificultades na tramitación que significaría para os servicios municipais. Os en somos un concello pois, eh, no que non damos, debido á escaseza de personal, non damos xestionado o rápido que nos gustaría todos os, as cuestións que temos. Tras realizar a contabilidade de ingresos e gastos, comprobouse que esta instalación causaba perdas de uns 90.000 euros anuais a Viacua, polo que a nova empresa que colla a concesión cobrará un cánon do Concello. A cantidad de a pagar será calculada tras realizar cambios no sistema enerxético, Barállase a instalación dunha caldeira de biomasa ou gas natural. Consigamos que o Concello ahora mismo non está preparado para asumir a municipalización dun servicio como, como da piscina e temos que optar por unha concesión. Valoramos a prestación de servicios únicamente ou unha concesión pura e dura e vamos pola concesión. Sabemos que vamos a ter que sacar uns pregos nos que hai que pagar, vai haber que pagar un canon á empresa que, que resulta xudicataria porque a día de hoxe os datos económicos que nos suministra a empresa eh, Viacua, pois son dada a pérdidas. Por lo tanto, sabemos que ninguna empresa vai a vir aquí eh, sin que se eh, conceda esa prestación económica mensual ou anual ou o acordo que se chegue cando fagamos os pregos. E o que decía, que non, vai a seguir hasta que se eh, remate este proceso de, da nova concesión, vai a seguir aberta sin, sin ningún problema. A piscina conta con uns 400 usuarios. Agárdase que a nova empresa que colla a concesión poide elevar o número de usuarios revitalizando a piscina.